Bueno, listo. Este é o material que temos para revisar, para facer as fotos do 30 aniversario. Uy, yo creo que la exposición de fotos no podrá reflejar las aventuras de estos 30 años. Hombre, o que quedaría super chulo es que lo contaran os propios protagonistas. Ese é ben fácil de facer, Chamamos a dous amigos que conocen a historia totalmente, subímoslos nunha furgoneta e damos unha volta polo pasado do autocross rapidamente. E vemos, oye, como foron cambiando os circuitos e todo aquilo. E máis como foi progresando todo... Pero ahora? Sí, vamos un momento. Deixamos isto aquí e recollémoslo despois. Antes de que sea noite. Vale, veña. Eu conduzo. Como surge a idea de facer autocross? Porque vale, empeza nas Figueiras, pero antes de haber un circuito, alguén se lle ocurriu isto de facer autocross aquí en Arteixo, non? Foi unha vez de Barros a Pontevedra ou Ourense, por aí nun destos viaxes transoceánicos que facía, e vi uns coches con reja no cristal e todo eso. Entón, agora que xa estamos chegando para collelo, xa che expliquei el mellor como foi o tinglao isto todo, entre ele e Ernesto. Por motivos de traballo, pois, vin un día os coches en Ourense, uns coches raros, con tela metálica no sitio dos cristales, algúns incluso era tela das galiñas, de dos cierres das galiñas. E entonces, pois é unha cousa que me extrañou, e o único que lle podía preguntar de que podía ir a cousa era Ernesto. Aquel día ou outro día, pois vin Ernesto, pregunteille, explicoume do que era, que eran coches de autocross. Eso era de Diputación, había que pedilo, el foi o que conoció a alguén aí, que foi o que... El foi o que fixa a parte burocrática e a parte civil. A obra civil fixna eu e ele a parte burocrática. Entón, dime, oye, mira, quería che facer unha pregunta. Alá por Porriña, por alá, cando por alá co camión, hai uns coches que teñen unhas xaulas que parecen xaulas de conexos, así todos tartalados e tal, iso que será? Joder, son coches de autocross. Pero iso onde corren? Pois mira, corren ahora mismo por ali por Porriña, por ali chan de brita aquela zona, pois hai ese tipo de competicións. Na Pousa en Ourense antes e agora ali. Coño, había que facer algo deso por aquí. E yo, bueno, Chucho, ti, parece que... No, hai que facer algo, hai que buscar, é iso que se necesita, joder, un terreno e coches. O terreno hai amazo, coches fanses, pero que... Chucho, como que... Ti encárgate da parte deportiva que da parte das carreiras, non te preocupes. Nicolás se nos fixera o das motos un pouco máis abaixo. Non do depósito, sí. Na parte do Rañado. En Alba. Fixéranos ali o das motos. Entonces, pois xa tiña un pouco de práctica tamén. E ali había tamén xa unha pista media feita que fixéramos, porque inicialmente o das motos íbamos a facer ali, pero despois deixáronos o Monte de Alba, que era máis á costa, e aquel quedou abandonado. Hasta que despois veo se nos ocorriu do autocross, joder, pois aí nesa pista que queda, aproveitando un pouco, pois... Unha vez que vamos, bueno, vimos o terreno e que o terreno se podía axustar, claro, había o tema legal, que o terreno aquel eran terrenos da Diputación, terrenos que estaban sin ocupar, entón, pues, bueno, fun falar ali a Diputación co responsable, e o responsable me dixo, mira, pero para que? Non, é que queremos facer unha carreira, si vai facer, ti non te preocupes, ti vas ali e tal. Na primeira carreira, solamente de aquí, de Arteixo fora, pois, a Ribeiro, co número 11, ti non me acordo que número levabas, diría que 47. E Sebe Amido. Non tiña nin idea como era eso. Entonces fomos a Porriño, Nicolás, ti, Manolo Ribeiro. Daquela fomos ver a carreira ao circuito de Porriño, porque despois... Xa era chan de brito. Na de Porriño foi a primeira que fomos, despois cando fomos á primeira carreira, daqui fomos eu e ti e Dans, e o Antonio Dans. O primeiro coche que se empezou a facer foi o R8, porque eu tiña un R8. E daquela, eu máis Dans combinamos retilleiros, cando Dans abriu ali o taller ao lado deste, ali se empezou. E despois empezou, ao mesmo momento, case co 5.200. E despois foi Manolo Castro. Unha cousa que tuveramos que pedir era para cortar a carretera, que se cortamos a carretera por debaixo do circuito para... Debido a tanta xente que había, tanta afluencia. Na segunda carreira non sei se había directiva ainda. Sí, no, directiva como tal non. Bueno, pero... Había un comité organizador, exactamente. Eso sí, pero a segunda xa foi federada. E digamos que onde estaba o circuito, pois agora está as instalacións de Talleres Arteixo, Cortiplás, Transpeco, estas todas parcelas eran onde estaba o circuito. Estaba a meta por aquí, por aí a meta, por aquí abaixo Curbón. Por aquí onde estamos nós ahora mesmo estaban as enlazadas de baixada, e despois aí, por onde se ve a nave esa con esos hilos,
aí había unha baixada con un ras bastante pronunciado. E a final de reta había unha Chicago. Sí, onde estaban as... Había unha dereita e izquierda. Todo ese currón que viña para baixo. Aí era onde estaban as figueiras. As figueiras, a máis na curva esta final, que por iso lle puxo o nombre ao circuito. E no medio das figueiras montáramos a chisma de... A torre de control de comentarista. Comentaba Juan Fernández comentaba ali. Comentaba desde ali. Discoteca Chanel y Leche Leima, patrocinadores de este primer autocross de Arteijo. Que menudo valor había. Que era a corriente que nos daba a señora que era pouco. Cando se fixo a salida a meta na parte de abaixo, puxemos o parque dos coches na carretera. Antes da curva había unha pedra moi grande que levou Blanco, o Golf, debiu ser na terceira carreira. Levou na pa Vigo posta. Non o apertou, non pouco. Eras un castañazo, pero duro, O que sí que había era unha tremenda asistencia de público desde o primeiro momento. É que na primeira carreira xa houbera moitísima Xa houbera xente. moito, chovía, De, mira que... de feito, foi cando nos dixeron na Diputación, oye, mira, que tendes que solicitar que isto non... A asistencia que tiñamos, estaba aí preparada. Estaba preparada Talleres aí. Souto, Talleres Souto con Land Rover. Talleres Souto e Canchas. E Canchas, eran os dous. Xa tiñamos 300 total. O do Riego era Pepe. Pepe do Pazo. Pepe do Pepe do Pazo, viña Pepe. O tema de recambios e todo eso, eu acordo nunha carreira que me rompiu o Ballestino motor que levaba 1200 e Meilán, aquelo tiña, era impresionante, parecía un equipo oficial. Deixárame o Ballestín, dixérame un montón de trucos para que non me volvera a romper o coche. Bueno, unha maravilla esa xente. Sí, había o truco de... Os palieros do 127. O 5200 había dos palieres, un gordo e outro máis delgado. Daquela había que cambiar o delgado porque senón o gordo nos circuito este concretamente o filtro de aceite. Entonces, eso todo dixéronos de Porriño. Comprimía tanta suspensión que ahora filtro de aceite. E daquelas de Porriño sabían todos eses trucos porque empezaron bastante antes. Sabíanos todos igual que no 127 que se desmangaban os palieres, e dicía, ti sacas o palier, metes unha arandela e xa non rompe máis. Efectivamente, dixéronnos un montón de trucos porque eles tiñan moitísima experiencia xa. Vos sin miedo. Na primeira carreira xa había pilotos de Arteixo aí super preparados. Aí este se ve, non? Sí. Xa se ve mellor tempo e mellor filme. En el año 84 se hicieron 2 carreras y en el 85 ya se pasaron a Pero a hacer primeira 3. creo que foi en maio, Pero se te fijas, o Sebe sempre peleou. Os de Vigo eran moi bons, pero na salida tamén xa estaban primeiro os de aquí, Francisco Rodríguez por la derecha, Santiago, vamos a ver lo que va a pasar ahí. Mira, Álvaro Blanco se ha metido por el interior, Santiago se ocupa la segunda posición. A organización, desde logo, non era a que defendía, Aí salió o director de carreira, entra unha aleta, que fixera falta. Pero sempre o verás ou recollendo pedras ou botando unha man a algo. Aí é onde empezaba o Aí había a zona da arenas movidizas. Era arena, ademais. Que había un punto que se entrabas por él non tiñas problema, pero como te variaras dese punto quedabas en... Eso, acórdome que un paisano que puxose a cruzar e viña o coche e ele cruzou, pero os zapatos quedaron aí. Ainda estarán hoxe. O Mini de Roca tiña tracción 4x4, 2 por cada lado. Por iso decidimos facer a salida da parte de abaixo. Na segunda carreira, se te fijas no reglamento, xa empezamos a limitar a participación a 40 coches. A inscripción valía 1000 pesetas. Empezamos primeira carreira no 83 hasta que nos estivemos aquí. Hasta el 87. Por lo menos, sí, Sí, hasta el 87. En el 88 nos vamos a Morar. Os do Morás usábamoslo para entrenar. Sí. Para entrenar, Para non castigar este. Íbamos a entrenar co eu, o R8 entrenaba en Morás. A idea un pouco de ir para Morás sale de que aquelas pistas xa estaban feitas. Tiñan moi bo firme. E tiñan un firme maravilloso, era moi sano o terreno. Entonces, como xa íbamos ali a entrenar, e todo eso conocías un pouco aquelo. Entonces, por mediación de Perdona Ramón, o presidente, foise falar co doutor Herbada e diu-nos permiso para facer mellor piso, máis ancho, todo o público moito máis alto que, por exemplo, estaba aquí. Para mí Morás tiña unha ventaxa que tiña, digamos, unha orografía natural, que ti sobre esa orografía natural, que era tal como era o terreno, fuches o que facendo un circuito. Quizás foi dos circuitos máis bonitos que, o sea, que os pilotos creo que lles gustaban moito máis, porque tiña unhas zonas moi diferenciadas. A sensación que tiña un piloto, chegar a aquel rasante, logo pois posicionarte para a seguinte izquierda, Despois curvas. pois xa Aquí hoxe en día, indo ao rasante de Morás, é super famoso. Non, é que aquilo era terrible. Calquer piloto que lle preguntes polo circuito de Morás, do único que se acorda é do ras. A partir de cuando se inauguró el circuito de Morás en el año 88, todos los coches participantes en las figueiras, los coches quedaron completamente desfasados, nada. Ya se empezó
a cambiar técnicamente, ya no se podía correr con rejilla, ya había que correr con cristal, o sea, ya los vehículos tenían que ser más potentes. A nivel de seguridade no propio coche, te date conta que cando era o tema das figueiras, os arnés facíamolos nós, ibas ás chatarrerías, collías os cintos vellos e ibas ao zapateiro, cosíachos, estes eran os arnés. En el circuito viejo, incluso con un coche que no corriese mucho, ibas y estabas en el montón. Pero ya cuando vienes para aquí, para Morás, aquí ya había que correr. O sea, si tenías máquina, las diferencias de potencia eran muy grandes. La única diferencia, a lo mejor donde no había tanta diferencia de potencia, era una persona que llegara al ras con decisión y luego hacer toda la de fondo, toda la del río, hacerla ahí con decisión, porque era muy técnico. O sea, era una curva larga, y luego llegabas a la de meta. Entonces, una persona ahí que fuese un buen conductor, que tuviese temple, que aguantase y que tuviese coche, pues sacaba mucha ventaja. Y luego llegar al rasante, a subir la meta que era en subida, que allí la potencia también ya mandaba. Veían que quedaban soletos total. Mas despois xa cando empezou a meterse o tema do máster e ver aqueles coches que viñan 4x4 e todo aquilo, todo o mundo dentro das súas posibilidades quería ter coches máis ou menos Para bons. min, salvando as diferencias que hai agora, que foi as épocas quizás máis gloriosas do autocross en Arteixo, a época do máster. Date de conta que nos másters empezaron a vir os pilotos portugueses, cando iba Ángel abaixo a Portugal a contactar cos pilotos portugueses para que subiran xa con aqueles Porsches que ainda hoxe en día non se ven, Renault 21 Quadra, Lancia, Deltona, e todos esos coches, o Toyota Starlet, esos coches ainda hoxe serían competitivos. Lo que pasa es que yo creo que lo que más recordamos del máster, lo que más nos marca, es que juntabas una calidad de mecánica muy alta con un espíritu muy deportivo, que quizás hoy se perdió un poco, venimos demasiado profesionales. De Arteixo salían autocares para seguirnos nas carreiras, a Porriño, Villa García, todo por aí, iban autocares cheos de xente daqui de Arteixo. Eu creo que se fóramos vos, ca afición que tiñamos, penso que habría que poñer trens para ir ás carreiras, porque non collerían nos autobuses. Pero aquí xa tiñamos tribuna e todo, Isto xa era outra historia, comparado con Sabón, coas Figueiras. O agora presidente do Deportivo Lendoiro. E viñera, pues, bueno, ás finales. Dixenlle, bueno, prepárese para ver un espectáculo que creo que nunca viu. Bueno, escoitoume, pero como que non dándolle moita importancia. Entón, eu cando diga a salida, fijeime perfectamente para a expresión dele. Aquel home quedouse clavado. Sempre evolucionando hacia adiante. Mira, os postes, José Ramón Freire Pirulo, para a megafonía cansouse de tirar cables, hasta que por fin conseguimos poñer os cables fijos. E a torre de vigía. Mi madre, la torre esa sí que hizo toda una época, esa torre. Porque esa era a parte que non se vía do circuito, a parte a curva do río. Esa zona aquí do medio concentraba moitísimo. Sí. Donde andaban cruzando do lado para outro é aquí. Sí, nesta parte, sí. E aquí no altillo tamén se movían moito. É o que falamos, había moitísima xente, pero se toda esta xente hoxe após en gradas... Nunha grada, sí. Onde está o eucalipto ese... Por aí era o macizo da pista. Iniciabas a esquerda. Exactamente. Aí había unha pequeniña dereita, casi non era nada, e despois se iniciaba o curvón que chamábamos nós a curva do río. A curva do río que era toda... Era unha falsa reta. Esta é a famosa reta do río, e despois enlazas con a esquerda do fondo. Este facíase moito. Mas é que está ainda hoxe en día ten un piso maravilloso. Nós sempre non mirábamos a Lousada, que xa se facía campeonato de Europa, nós dentro das nosas posibilidades queríamos copiar en todo. Entonces, por eso un pouco, sempre con axuda de empresas e o Concello e todo, a mí non me deas cartos, dame as torretas de comisarios de ruta que son como fai falta, dame servicios. La evolución que tuvo este circuito desde la inauguración, desde el 88 hasta la primera carrera de campeones, que fue en el 92, en esos 4 años lo que se logró aquí en Arteixo fue hacer un verdadero circuito de autocross a un nivel, casi a nivel europeo. Xa cambian os coches, xa empezan a vir con a camioneta, con remolque de outra maneira. Isto xa son participantes no máster xente de Cataluña que xa viña con uns medios moi superiores a todo o que había por aquí adiante. En Portugal, joder, los teníamos aquí, pero... De feito, aquí foi onde empezaron a correr en España os campeóns de Europa, que eran portugueses, os hermanos Ribeiro, viñaron correr aquí. Un tío que gastou moitos miles de pesetas para vir a correr a Arteixo e preparar o coche. Tuvera unha pelea en Portugal con José Díaz, que tamén estuvera correndo aquí con un Peugeot bimotor,
tiveran aí un problemilla e tal. Sí. Sí, pode ser ese que ven aí detrás, sí. E dixolles aos portugueses que se querían velo correr que tiñan que velo ver correr a Arteixo. E retirouse con licencia de Arteixo. Entón sempre se preocupou de telo impecable, a verdade que sí. Arteixo que sempre tuvo foi pilotos locales. Barros, Juárez. ves como tiña o bigote negro, que me discutías que eu sempre o tuvo blanco. Eu creo que na segunda carreira xa debiu correr a Santiago, E despois xa se empezaron a abrir as participacións tamén a campeonato gallego, e tanto Santiago como Tito xa son pilotos de un prestigio reconocido hoxe en día, que ainda hoxe en día siguen nativos. Este foi algo, fíjate ti, que se facía o tema da volta do honor dos participantes. Era algo que era solemne. Era un tema... Era un tema que tamén se facía no Campeonato de Europa. Entón, nós víramoslo en Lousada, víamoslo o tema daquela, como digo, copiábamos. Dentro das nosas posibilidades, copiábamos. Sí, pero ten razón, Ernesto, que tiña ese toque solemne, non? Porque todo o público o miraba con respeto, non? E pois o que che facía facer, acercar, a decir, ti estabas vendo un piloto, pois mira, ese é de Barcelona, ese é catalán, ese... Ao final víamonos un pouco superados porque estaba a xente moi encima da pista, porque había partes do circuito que nin desde a Torre Alta veíamos, era problemático, non? De todas formas, en este circuito, desde que se inauguró en el año 88, estuvimos aquí 12 años, yo creo que en esos 12 años llegamos al tope, al tope de decir, bueno, había que tomar una decisión y había que hacer otro circuito, porque esto aquí ya no... Dentro del circuito no había otro salto, no había nada. Aparte que estamos un pouco comprometidos a nivel de seguridade, que nos veíamos moi tranquilos. Que estuves a 3 ou 4 mil personas cruzando unha pista a outra cando pasa o coche e cruzar dun lado ao outro para ver o que facía na parte de abaixo, peligro, Quédame unha foto que creo que é tamén super importante. Yo creo que fue la evolución máis grande que... O gran cambio do autocross gallego, verdad? Foi unha cousa bonita porque, digamos, que os dous primeiros carcross que rodaron a nivel gallego fixámonos nós. Pero son os dous primeiros coches que se fixeron a nivel gallego. Iremos lle gusto aquí a Morás, temos media volta. A verdade que sí, un día así mirando, aí había unha esplanada enorme, que era de cando se fixera a autovía, e mirando así, dicía, ostras, pero esa escombrera facía un circuito bo e tal. Entonces, falando con Manolo Posse, xa, oye, alcalde, eso de aí, pero eso podría valer. Eu penso que sí. Bueno, pois, oye, ide mirando aí a ver como se pode facer o tema. E empezamos a ir, hasta o día de hoxe. Comodidades para os espectadores e vamos. Eu creo que ese circuito, o José Ramón Losada, pegou o cambio que había pegado Morás tamén sobre as Figueiras. Cambiou o ritmo do autocross outra vez. Demostrar que pode ser un evento multitudinario con unha afluencia de público moi grande, que pode ser un gran espectáculo, que pode ser cómodo, seguro, e ver o autocross de outra maneira, non? Non só para nós, para os pilotos ou para os organizadores, sino para todo o público en general. Aquí non había pistas, non había nada, aquí solamente había unha esplanada, para descanse Ramón, eu e algúns máis, botamos moitas horas aquí clavando estacas, desclavándoas, facendo dun lado, facendo do outro. E seguirían moitas voltas ao plano. A inauguración do circuito. Sí, señor. En el año 2000. Realmente a salida estaba aproximadamente onde está o triángulo ese do ferro. Aí é onde era a salida. Despois isto aumentouse, que esta era a parte que, digamos, foron os primeiros botes. Aquí é onde chegaba o circuito. Mais ou menos, sí, creo que sí. A curva exterior. Pois aquí era onde levantaba, digamos, que todo esta parte de aquí arriba era bosses. De feito, os rasantes que hai, ese rasante de aí e o rasante de ali, é o que diferenciaba as dúas partes. Como o circuito se quedaba pequeno, o que fixemos foi cambiar bosses para a outra punta, para aquí, e aquí facer o rar de subida e o rar de baixada. No, incluso no nos diéramos cuenta cuando se hiciera la primera carrera que los coches cuesta abajo Pendiente non los aguantaba. Cando viñera Eduardo Veiga co Forest Core Cosworth, os portugueses con as máquinas que traían naquele momento, que non disfrutabas deles. Era acelerar e soltar, acelerar e soltar. Sobre todo aquí nesta zona central que había demasiadas curvas, hombre. Entonces, bueno, pois foi aumentando para un lado e para outro. Como comentábamos antes, en algún momento, sempre vas ganando terreno. Despois aquí o que falta é a ampliación del 25 aniversario. Falta la curva del 25 aniversario. No ancho da pista, isto non te moitísimo, porque nas Figueiras eu recordo que se publicitaba hasta 8 metros de ancho. Sí, 8 metros de ancho, máis era o reglamento, pedíancho. Claro, sí, pedíancho. Aquela dali de abaixo, ás veces faise 30. Si as esas de subida
Nós ás veces reparando que as máquinas e tal, que velos, alá que lle dan, pero ves andando e dices, é porque non apartan máis do sitio. Digamos, desde el año 2000 que se inauguró esto, se mantuvo el nombre del circuito de Morás hasta el año 2006. La Peña decidió, sí, y fue cuando ya quedó constituido el nombre del circuito de José Ramón Losada. O cambio máis grande é o concepto de circuito tipo estadio, que a xente pode estar ao redor, e, bueno, despois cando conseguimos xa empezar a rodealo de gradas e todo isto é outro mundo, porque supuxo un cambio na asistencia de público e sobre todo na seguridade que había para... Sí, En plan seguridad. yo creo que echamos tantos años con la presión del público dentro. Sí, que aquí fuera era unha das premisas básicas. A suerte é que as gradas collen moitísima xente, porque se hoxe miramos as gradas que hai, metro lineal, e o divides entre as plazas que ven sendo medio metro por persona, andan sobre as 5.800, 6.000 personas sentadas. Aquí se hizo un circuito serio, un circuito seguro, un circuito donde la gente ve prácticamente el 80 o el 90% del circuito, y yo creo que esto es digamos, un top, que llegamos aquí y que... Es el camino. Sí, y que la dificultad que ahora conlleva esto es que el salto que habría que dar para llegar a pruebas de más alto nivel, pues tendría un coste muy grande y una seguridad que te exigen que el circuito no da. Hai circuitos que se fan campeonatos de Europa que son máis inseguros que este. Que pasa? Que a hora de homologalo, exígenche unhas cousas que en este circuito é totalmente imposible. Que ten ahora mesmo que cada día traballase menos en el porque é un traballo que xa está feito. Pero ti ahora isto non se ven aquí desde o mes de setiembre. Outubro, desde a resistencia. Isto está para correr. Isto ahora veñen e fas unha carreira aquí tranquilamente, despois de pasar todo o inverno por encima del. Ahora, claro, hai un traballo feito que non se ve, pero está aí. Entende? E agora ti é chegar e poñer os bandeiras no seu sitio e facer unha carreira perfectamente. Que pasa? Que para a Piñato Cross Arteixo non vale. O vir estando en mellor situación os circuitos tamén foi propiciando o cambio das máquinas, non? De coches que teñan máis velocidade, que teñan menos expresións para aguantarse mellor, porque realmente poden desarrollar potencia, velocidade. É que ti agora o Campeonato de España chegou a un punto en que se denominou velocidade en tierra, que eso volviuse a abandonar, pero que realmente se o analizas, Arteixo Sí, é velocidade en tierra. é velocidade en tierra. E aquí donde queira que te poñas velo non é o 100% da carreira. El que este dirigindo a carreira e teña unha visión, aunque non sea perfecta, pero de todo o circuito, e a comunicación que hoxe temos con todos os puestos e todo... Sí, non cabe. Unha das cousas que máis, o sea, a min personalmente que máis me impresiona é, digamos, o que foi cambiando a Torre de Vigía. Como lle chamo? Ti ve a Torre de Vigía a Torre de Vigía das Figueiras, a Torre de Vigía de Morás, a Torre de Vigía de Ramón Losada, bueno... É unha muestra de evolución. De evolución. E antes falamos nos outros circuitos, pois de evolución tamén a nivel de carreiras, non? Que nas Figueiras facíase campeonato gallego, en Morás xa empezou a vir o máster e despois transformamos un campeonato de España e aquí seguimos ca estructura. A pesar de que la Resistencia nació aquí, la Peña Autocross Arteixo quiso rizar el rizo y entonces había que hacer la resistencia de noche. Entonces, claro, no se nota, hay un montaje, hay un precedente de que una prueba como esa prácticamente es irrealizable por cualquier organizador. Llega un momento en que toda carrera pasada ya se olvida. Entonces aquí lo único que se acuerda uno es de carreras nuevas, gente nueva. Mira, agora vendo todas estas fotos, daste conta de, hostia, é que parece que non nada, que non foi nada, Agora empezas a pensar, e claro, a raíz de ir falando, empezas a recordar cousas que nin te acordabas, e de repente tal. Unha das satisfaccións máis grandes que tes é cando ti ves aquí un sábado pola mañán, ou, por exemplo, no Campeonato de España, que é sábado e domingo, ver aquí o domingo pola mañán, ás 8 da mañán, a 30 ou 40 chavales para axudarche, para facer a carreira. Esti, bueno, así é todo afición ainda hai,